Casa da Aboa é un proxecto creado en 2018 por Víctor e Abel en Pontenafonso, no concello de Outes, na Coruña. Dous novos emprendedores que decidiron sacar ao mercado unha marca de embutidos de calidade, elaborados con produtos típicos galegos, pero innovando na súa preparación e utilizando un deseño moderno e pouco convencional no seu envasado. Desde a súa empresa fomentan a economía da contorna, utilizando a filosofía de unir a calidade coa innovación e a lingua galega nas etiquetas, como sinal de identidade e garantía de orixe. Pois a nosa empresa naceu casi aproximadamente máis de 30 anos, fai uns 35 anos, e na man de meus avós paternos e máis meu pai, e empezaron un pouquiño así no sector cárnico, o tema de produtos salados, un pouquiño de despece cárnico, e maiormente facían distribución do que era de leite, realmente empezaron con facendo distribución de leite. Despois empezaron co mundo de embutido, poucos anos empezaron con o mundo de embutido, temas de o chorizo gallego que conocemos de toda a vida, o chorizo casero, e o choriciño pequeno, pois para o tema de restaurantes e hostelería, e así empezou un pouquiño que era o tema de como naceu así un pouquiño o tema da empresa. Pois fai cuestión de 4 ou 5 anos, aproximadamente, eu máis o que é hoxe en día o meu socio, que é Abel, pois somos veciños de toda a vida, o sea, criámonos desde pequeniños, pois sentados un día tomando un café, pois dicía, jova, mira que ele acaba de estudiar periodismo, e sentados dicía, se leu así a conversación de que eu estaba xa un poquinho farto de facer sempre o mismo, o tema de que gústame facer os embutidos, encántame, pero quería facer un poquinho un embutido algo diferenciado. E naceu así un pouquiño a historia, dicindo, oye, mira, se eu consigo facer uns produtos do que eu sei facer, do que eu nacín facendo, que é de embutidos, ti vístesmos de alguna maneira, o sea, ti daslle o teu toque, porque ele acaba de facer periodismo e algo de marketing tamén, e ti daslle un toque un pouco rompedor e que se diferencie de todos os produtos e todos os produtores que hai ahora mismo. Naceu así, pusémonos así unha tarde, e a semana seguinte ele xa empezou a facer bocetos, empecé a facer as combinacións de produtos, concretamente chourizo de ortigas, que foi o primeiro que naceu, e o chourizo con castañas, foron os dous primeiros produtos que fixemos. E así empezou un poquinho a cousa. É o único paso que nos saltamos. Non somos produtores, non temos o que é produción directa, o sea, non temos crianza, por decirlo de unha maneira, pero sí que adquirimos o produto todo en Galicia, concretamente en Lalín, a materia prima cárnica vende Lalín, e son de granxas pequenas e todo dese entorno, pero todo sempre daqui de Galicia. Somos unha empresa rural e por que non desenvolver a maior parte do traballo aquí? O sea, a maior parte non a totalidade do produto aquí. Por que non completalo sin ter que buscar outros lugares que sean fora de aquí? Unha por proximidade, lógicamente, e outra porque creemos que a nosa materia prima, o noso produto que temos é do melloriño que hai. Sí, sempre buscamos eso, que todos os produtos que salgan o máis próximo de nós, daqui do que é o tema rural, e se son produtores, pois, dentro do que cabe, pequenos, que non fagan grandes manufacturacións, que non sean produtos moi traballados, que sea da maior calidade posible, pois moito mellor. O rural dache aquela libertad, dache, non sei, un modo de vida no que ti, o sea, é onde nacistes, é onde te criastes. No meu caso, nacín xa dentro dun negocio xa dedicado a isto, vamos a chamar a terceira generación,
Por que deixalo caer, non? Por que termine aquí algo que teus pais e teus avós lucharon tanto por el, e por que te vas a marchar si tes a oportunidade. Estou de acordo que hai que luchar moito máis que en outros sitios, pero si tes a oportunidade de desenvolver algo aquí, por que vas a perder? Con todas as garantías que tes, e cada vez máis, o sea, non... Na nosa empresa, pois, ahora mesmo somos 12 traballadores. Somos traballadores de aquí, locales e veciños, bueno, de un poquinho todo da contorna. É un pouco complicado establecer a produción concreta destes produtos, porque a nosa empresa, aparte de dedicarse exclusivamente a isto, bueno, a isto non nos dedicamos exclusivamente, facemos outras producións, pero ahora mesmo podemos andar en kilos sobre uns 100.000 kilos, ou mellor anuales, máis ou menos. Así algo, un poquinho así, a ollo, pero bueno, cada vez damos a máis e cada ano vamos incrementando un poquinho máis. Pois sí, intentamos utilizar sempre produtos galegos, 100% galegos, que sean que nazan aquí, e esas combinacións pois, son idea miña, a verdad que son un poquinho a base de facer pruebas e facer un poquinho de combinación de sabores. Eu son o que fago un poquinho as recetas, como había nombrado antes ao meu compañeiro Abel Tomé, é o que fai o tema do packaging, e nacen así un poquinho, pois, bueno, vamos chamar de inspiración ou pois a partir de probas e algunhas. A verdad que estou tendo bastante suerte e a maior delas salen todas ben, pero bueno, un poquinho combinar sabores e un pouco na cabeza, pois, darlle voltas a ver que outros condimentos poden cazar ben co que é o produto original, que é o chourizo embutido. Sí, cada vez máis, temos un público moi distinguido, por decir unha maneira, porque o noso mercado é un mercado moi, non é que sea un mercado moi limitado ahora, pero bueno, cada vez vamos a máis, é un mercado moi seleccionado, por decir de unha maneira, pero bueno, sí, que cada vez vamos a máis, non hai queixa. Miña avoa, pois foi, neste caso, as dúas avoa, tanto a materna como a paterna. A paterna foi a que levou un poquinho o negocio a cabo, pero sí que nas dúas casas se facían embutido. Cando había matanza de porco, pois o embutido, chourizos principalmente, e os rinsóns, que é os chicharróns, pois eran produtos que se elaboraban aquí. Sí, pois a casa da avoa pois é un pouquiño un honor a eso, a marca donde naceu un pouquiño pois as miñas ganas de dedicarme a isto. Principalmente son, vamos a dividirlo en tres formatos. O formato que é tipo longaniza, que facemos o que é o chourizo con queixo, o chourizo con castaña e o fuet con pasas, que é en formato de corte, de longaniza de corte. E despois o tema das conservas. Nas conservas son chouriciños pequeniños, nos que facemos en conserva, como se fora unha conserva de pescado, e aí temos unhas 6 variedades agora mesmo, temos unhas 6 variedades, que con grelo, con castaña, con albariño, con tomate, con ortigas e con queixo. Son as 6 variedades que temos. E todos estes produtos que nombrei, castaña, albariño, vai dentro do que é o propio chorizo. Vai embutido e ese condimento vai como se fora un condimento máis. E despois temos o que son as conservas en bote de cristal, que sería o chourizo con castañas, que non sería máis que o chourizo con castañas laminado en sticks e con unha salsa picante que lle facemos. E o fuet con pasas, que vería sendo o mesmo, o sea, o fuet con pasas que facemos en longaniza, laminámolo e añadimoslle unha salsa picante. E despois, por último, dúas das últimas novedades que quitamos ahora mismo,
que serían a orella a feira, que sería a orella troceada como a coñecemos, co propio pimentón e o aceite de oliva, que xa vai incorporado ao realizar a conserva, e algo un poquinho máis internacional, por diferenciarnos, pero sempre con materia prima de aquí, que é o pastrami, que non quita de ser pezas de carne de terneira adobadas, afumadas, un medio semiproceso de curado, despois laminámolo en fileteado e envasámolo en aceite de oliva, a conserva. Sí que o da conserva non é unha invención un pouco, tamén vende familia, a conserva, naceu así a conserva cárnica, pois que a xente cando nos pregunta, coño, ficedes conserva cárnica e tal. É verdad que a miña familia, por parte de, pois, por parte materna, dedicouse toda a vida, foron mariñeiros, concretamente da zona, iban ao bacalao e tal, e xa os pais de meus avós, xa facían conserva eran mareas grandes de 6 ou 8 meses e facían os chorizos da casa, metíanos en grandes latóns de conserva, rellenábanos con manteca e facían unha especie de conserva para que se lle aguantara no mar durante moito tempo. E dai naceu un poquinho a idea aí. Temos dous produtos máis en mente, para un pouquiño escapados un pouquiño do que é o embutido, pero un pouco máis enfocado ao cárnico. Un é o pulled pork, que, bueno, é un pouquiño receta mexicana, pero sempre levada aquí. E outra longaniza que xa o ano pasado quisemos facer, que sería un chourizo con pementos de Padrón. E estamos facendo probas, as primeiras, pois, bueno, non acabaron o resultado que nos queríamos e esperemos que este ano que o conseguiramos lanzar. Porque é a lingua que falamos, lógicamente, e porque é un produto elaborado en Galicia. Como había comentado antes, todos os produtos que elaboramos para conseguir o produto final, vamos a chamar de unha maneira, pues, son produtos de aquí. Que máis información que o cliente final que sepa que está etiquetado, pues, na lengua onde se elabora, a lingua onde se elabora. E é un pouquiño eso, por reivindicar de onde se elabora e porque vamos a poñer unha lengua distinta da que falamos. O mercado principal é o mercado galego, pero sí que facemos cada vez máis, estamos nun mercado nacional, que é toda España, e agora cada vez estamos incrementando o mercado europeo, países como Francia, Alemania, Suiza, Inglaterra, agora mismo estamos intentando facernos un hueco tamén en lo que é Estados Unidos, concretamente en Texas, que é onde estamos intentando exportar, é máis difícil, pero, bueno, creo que vamos por un bo camiño e creo que vamos a conseguir. É un produto feito aquí, un produto feito por nós, que somos galegos, e iso é unha identificación de que este produto, pois, é 100% galego, por decirlo de unha maneira. Nunca tuvemos ningún problema. Sí que pasounos unha vez en Francia, concretamente, unha partida que foi para Francia, que houve que facer unha contraetiqueta, pero nada máis que iso, a contraetiqueta foi tapando, sustituindo outro dos idiomas que temos, referenciados, pero nunca tuvemos, ao contrario, pois, creo que nadie... Bueno, non nos pasou, pero creo que nadie se lle pasaría na cabeza non comprar o produto porque fora etiquetado en galego, supoño que non. Pero, bueno, nunca nos dixeron nada, nin nunca tuvemos rechazo por eso.
Sí que nos damos conta de que sí, de que cada vez máis a xente fíxese nesas cousas e impacta, e non só aquí en Galicia, senón fora, simplemente pola imaxen que temos, pois en algún dos produtos como as longanizas, porque teñen símbolos un pouquiño distorsionados, como o tema dos muiñeiros, o sea, bailando, e con frases de cancións galegas. Simplemente facémolo porque nos apetece, porque queremos, non pensamos que vamos facelo porque vamos a vender moitísimo máis. Sí, moi positiva, moi positiva. Bueno, Irán xa enhorabuena, dixo, oye, joa, pues maravillas, que reivindiques un pouquiño eso. Pero sí, positivamente, pois, afecta moito, é verdad que... Diríalle que son produtos con unha elaboración moi dentro do posible hoxe en día artesana, unha produción moi controlada, son produtos de moita alta calidad, feitos con moito cariño, e bueno, e hasta ahora pois son produtos moi diferenciados do que é un pouquiño do género común que hai dentro do que é o embutido. E diríalle que, bueno, que son experiencias de sabores moi concretas e que, bueno, que creo que son produtos que lle van a gustar.